Que tal, saúdos? Esta mañá foi localizado o corpo dunha muller flotando no río Gafos, en Pontevedra. Foi localizado preto da estación de autobuses da cidade. Ampliamos esta información despois de repasar outras novas en titulares. Concentración da veciñanza de Portonovo para protestar en contra das multas por aparcar na praza do mercado. Dende hai 2 anos o estacionamento está totalmente prohibido. Nova sentenza favorable para a prórroga de Ence no Tribunal Supremo. O órgano xudicial revoga a sentenza da Audiencia Nacional no procedemento iniciado pola Asociación pola Defensa da Ría. O Concello de Ribeira instalará paneis solares na sede da Policía Local, a Oficina de Turismo e o Centro de Raqueta de Coroso. Pretende así reducir o consumo enerxético e a pegada de carbono. A xornalistas Susana Regueira e Diana López Varela, pregoeiras das festas da Peregrina 2025. Ambas son as impulsoras do ciclo As mulleres que opinan son perigosas, que se celebra de xeito anual en Pontevedra. Chega a Rianxo unha nova edición do Festival Noites de Jazz. O programa de concertos complétase con obradoiros, cursos de baile e jam sessions. Estamos nas novas do día, comezamos. Amplo dispositivo en Pontevedra para rescatar un corpo que apareceu flotando esta mañá no río Gafos. O cadáver pertencente a unha muller de avanzada idade foi localizado á altura da estación de autobuses. Foron os bombeiros os que recuperaron o corpo ao redor das 11 da mañá, cando se atopaba debaixo dunha das pontes. Aínda que ata o punto se desprazaron efectivos sanitarios do 061, a muller xa estaba falecida cando foi retirada da auga. As circunstancias que rodean o suceso están aínda por determinar. Incautados 150 paquetes de tabaco no aeroporto de Santiago de Compostela que tiñan como destino Boiro. A Garda Civil, en colaboración con efectivos da Axencia Tributaria, comisou a carga procedente de Lanzarote por incumprir a cantidade máxima permitida segundo establece a normativa de impostos especiais. A intervención enmárcase dentro dos controis habituais do Servizo Fiscal e de Fronteiras da Garda Civil. Como resultado, os axentes procederon a levantar a correspondente acta de infracción administrativa. O tabaco, valorado en 750 euros, quedou a disposición da autoridade competente. Concentración da veciñanza de Portonovo para protestar en contra das multas por aparcar na praza do mercado. Dende hai 2 anos o estacionamento está totalmente prohibido na zona, coincidindo coa súa completa rehabilitación. Tan só se pode aparcar os días laborais entre as 8 da mañá e as 9 da noite, cun tempo máximo de 30 minutos. Os veciños entenden que exista esa limitación pola mañá, pero reclaman que o espazo sexa de aparcadoiro libre fora do establecido, incluído tamén polas noites. Hoxe movilizáronse cunha gran pitada para expresar o seu desacordo coas decisións do Concello de Sanxenxo. Un momento, despois de que cerra a plaza, que poidamos aparcar, porque eu vivo aquí hai 36 anos, e resulta que non podo aparcar aquí o meu coche. Como a min, todos os veciños de aquí da Redonda. Quítanos as plazas de aparcamiento. Aparcas o coche e aos 2 minutos já está a policía local aquí a veña multas. E veña multas. E iso non é o que nós non queremos. Peor, claro. E ti, se tens que deixar o coche alá para vir ao Freis ou para vir tomar un café, xa non ves. Son os que están buscando, que marche a xente do pueblo. Que a xente non veña ao pueblo, que se vai a xente do pueblo. Non. Nova sentenza favorable para a prórroga de Ence no Tribunal Supremo. O órgano xudicial decidiu estimar o recurso de casación interposto pola compañía xunto con outras entidades, como a Autoridade Portuaria de Marín ou as empresas auxiliares, e revoga así a sentenza da Audiencia Nacional no procedemento iniciado pola Asociación pola Defensa da Ría. Deste xeito, o Tribunal declara válida a prórroga da concesión que permite a pasteira continuar instalada en Lourizán. A APDR alegaba
que a Audiencia Nacional non examinara 3 motivos plantexados na súa demanda, polo que solicitaba retrotraer as actuacións á Audiencia Nacional para que se pronunciara sobre estes puntos. Agora o Tribunal Supremo rexeita esta medida, recordando que en casación tan só se pode impugnar o fallo, non os argumentos. O Plan Social de Ence pechou a súa sexta convocatoria con preto de 400 proxectos solicitados. A dotación orzamentaria ascende aos 3 millóns de euros. Segundo explican dende a Pasteira, a área de actuación máis destacada foi o deporte base, cun total de 156 proxectos. Seguenlle xa de lonxe recuperación e cuidado da contorna, educación e cultura, promoción da inclusión social e emprendemento e innovación. Ábrese agora o proceso de avaliación e selección dos proxectos que conseguirán algunha chega do Plan Social. Encargarase a Comisión de Seguimento do Pacto Ambiental, integrada pola Xunta de Galicia e a propia Ence. Está previsto que os resultados e os proxectos beneficiarios se dean a coñecer ao longo do cuarto trimestre de 2025. Dende a súa posta en marcha, o Plan Social de Ence beneficiou a máis de 1.400 iniciativas. A aseguradora de Galigrain desiste na súa reclamación de 10 millóns de euros ao Concello de Pontevedra polo incendio da Pontesa. A compañía Generali Seguros pedía esta cantidade como compensación por danos e pola perda da mercadoría que estaba almacenada na nave no momento do lume, que responsabilizaban deste estrago a actuación dos servizos municipais de emerxencia que traballaron durante 3 semanas nas tarefas de extinción do incendio. Dende o Concello apuntan que a aseguradora toma esta decisión despois de que a Audiencia Provincial arquivase a causa aberta contra o xefe do operativo de bombeiros, Juan José Graña. Tras este arquivo, únicamente continúa aberto o procedemento de reclamación de danos por parte de Galigrain, propietaria do gran almacenado. Neste caso, piden ao Concello unha indemnización de case 1,13 millóns de euros. Pois un pouco o que pensábamos que iba a pasar, que nos parecía xa bastante surrealista que se presentasen estas reclamacións despois de todo o traballo que fixeron ali os bombeiros e este Concello e despois, sobre todo, das condicións nas que se mantiña esa nave e a empresa que almacenaba o gran. Polo tanto, alegrarnos de que por fin xa unha parte e apenarnos de que aínda Galigrain siga reclamándolle a este Concello unha responsabilidade patrimonial por un incendio que non causou, senón que apagou. O Concello de Ribeira avanza na súa aposta polas enerxías renovables coa instalación de paneis solares en novos edificios públicos. Investirá máis de 40.000 euros para dotar destas fontes de subministro eléctrico a Oficina de Turismo, o Centro de Raqueta e a sede da Policía Local. Reducir a pegada de carbono, pero tamén o gasto enerxético para as arcas municipais. Estes son os obxectivos do Concello de Ribeira, que segue a instalar paneis solares en diversas instalacións públicas. Desta volta destinarán 44.000 euros para dotar destes equipamentos a Oficina de Turismo, a Comisaría da Policía Local e o Centro de Deportes de Raqueta en Coroso. Agora, dentro do Concello de Ribeira, queremos investir outros 44.000 euros para ampliar esa rede de paneis solares ao Centro de Raqueta, tamén á Comisaría da Policía Local, así como a Oficina de Turismo do noso Concello. Con estas actuacións e con estes investimentos pretendemos reducir a pegada de carbono coa que o Concello de Ribeira pretende contribuir aos obxectivos de desenvolvemento sustentable e a Axenda 2030 marcada polo Goberno do Estado, pero tamén facer aforros económicos e poder destinar esas contías a outras necesidades que nos demanda a poboación. Estas 3 instalacións véñense sumar a outros edificios públicos que xa contan con placas solares como o Auditorio, a Casa do Concello, a Unidade de Condutas Aditivas ou o Polideportivo da Fieiteira, onde xa se reduciu considerablemente o gasto en enerxía. Indicar que xa estamos conseguindo aforros económicos importantes, especialmente nos centros de grande consumo enerxético, como pode ser o Auditorio Municipal ou o Complexo Polideportivo da Fieiteira, con grandes cantidades de auga que se quentan cada día, tamén con moita enerxía eléctrica que se consume. O que estamos facendo é, en primeiro lugar, instalar paneis solares para reducir esos consumos e tamén reducir a contaminación por efectos de gases contaminantes, pero tamén a sustitución de cambio de luminarias a tipo LED que son de baixo consumo e, por tanto, tamén conseguimos aforros económicos importantes e, con eses aforros, destinar os cartos a actuacións que nos demanda a propia poboación
e moitas actuacións que son unhas necesidades básicas, non? Pois podémolos destinar a reforzar os servizos públicos que prestamos ou, por exemplo, a mantementos das propias instalacións. A intención do Executivo é seguir a dotar de placas de enerxía solar a todos os edificios públicos do municipio. Esquerda Unida de Boiro vende a emitir un comunicado no que mostra o seu rexeitamento ao proxecto de construción de 900 vivendas presentado hai varias semanas polo equipo de goberno. Dende a formación consideran que se trata dun plan deseñado para a especulación inmobiliaria e o turismo, que converterá a Boiro nun auténtico caos. Segundo eles, as 902 vivendas proxectadas serán evidentemente destinadas ao turismo, o que converterá a Boiro nun pobo exclusivamente turístico, con todo o que iso implica, cun aumento generalizado dos prezos, comercio destinado exclusivamente a satisfacer necesidades vacacionais e vivenda ao alcance de moi poucos, xa que se estima que o prezo medio por vivenda andaría polos 283.000 euros, completamente fora do alcance da maioría da veciñanza. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. A Policía Local de Rianxo sumouse durante a pasada semana a campaña especial de vixilancia pro control do consumo de alcohol e drogas entre os condutores, impulsada pola Dirección Xeral de Tráfico. As probas realizadas durante estes controis preventivos deron como resultado 3 condutores denunciados administrativamente por arroxar taxas de alcohol entre o 0,30 e o 0,60 e outro positivo en drogas. Procedeuse tamén a denuncia dun condutor que circulaba cunha taxa de alcohol superior a 1 miligramo por litro, polo que foi citado para un xuízo rápido. A festa da Ameixa de Carril medra na celebración do seu 30 aniversario. A cita será os días 9 e 10 de agosto. A primeira xornada, o sábado, o chef Miguel Mosteiro preparará unha paella xigante a partir das 10 da noite. Repartiránse ao redor de 500 racións. A degustación da Ameixa será o domingo e comezará despois do pregón ás 12 do mediodía, que este ano correrá a cargo do humorista local Carlos Blanco. Unha das novidades deste ano é que os tickets poderán mercarse online a través da web municipal ticket.vilagarcía.gal. O obxectivo é axilizar as filas e evitar en parte as longas ringleiras. A organización prevé vender uns 3.000 kilos de xapónica, ao redor de 8.500 racións. En canto aos prezos, a ración de ameixas cobrarase a 12 euros, mentres que a de paella será a 5. A festa da ameixa é de interese turístico nacional ao formar parte do programa de San Roque, que conta con esta distinción. Susana Pedreira e Diana López Varela, pregoeiras das festas da Peregrina deste 2025 en Pontevedra. As dúas son xornalistas e mulleres comprometidas co feminismo e a igualdade. Non en van son as impulsoras do Congreso As Mulleres que Opinan Son Perigosas, que se celebra na capital dende hai 7 anos. Cun discurso conxunto, o primeiro na historia documentada da cidade, con dúas figuras protagonistas, serán as encargadas de marcar o comezo da Semana Grande Pontevedresa. Será o vindeiro sábado 9 de agosto ás 12 do mediodía dende o balcón da Casa Consistorial. Por moitas razóns, porque son as impulsoras e as que manteñen vivo, non, un proxecto importante que son As Mulleres que Opinan Son Perigosas, que parteu dunha idea delas e que o Concello apoiou desde o primeiro momento e que nos permite, bueno, pues ser unha referencia en todo o Estado, en fin, pues de mulleres feministas e que defenden a participación da muller en todos os eidos e especialmente no que se refire aos medios de comunicación, á opinión. Que nos diría non tantos anos despois de ter estudiado incluso cos seus apuntes, que moitos anos despois íbamos a estar organizando un congreso tan bonito e que íbamos a ter a oportunidade tamén pois de coincidir no pregón da nosa cidade. Ainda estamos preparando o pregón, pero desde logo faremos con moito cariño, intentando que sexa tamén, a parte de, bueno, reivindicativo, non, con respecto ao feminismo, e non esquecernos de que estamos nun día festivo e tiraremos seguro pois de moita ironía e de moitas bromas para facer que ese pregón sexa inesquecible e divertido tamén, como vos dicía.
tamén imos reivindicar, estou convencida de que imos facer, e agora traballaremos no pregón, a amizade entre mulleres. Fainos moita ilusión levar iso ata o balcón e prometemos que, a pesar de que a vida nos pon moi complicado ás feministas ser xente divertida, prometemos que o imos ser. E o pregón vai ser un pregón festivo que estea á altura desta cidade e das festas desta cidade. Eu estou moi agradecida por ser pregoeira, medio pregoeira, porque non nacín aquí, pero desde hai 16 anos que levo aquí, nunca duvidei que este era o meu lugar no mundo. Puiden cambiar de traballo, puiden cambiar de lugar, pero o peso que a calidade de vida que eu teño en Pontevedra e que atopei desde que aquí me asentei foi moi grande para decidir que este é o meu lugar no mundo e que eu son PDC, pontevedresa de corazón. E seguimos en Pontevedra, que incorpora ás súas festas do verán unha estrea, unha nova proposta musical. Esta fin de semana, os días 25 e 26 de xullo, celebrarase en Alameda o ciclo San Roque Rock. Fortunas, Tango Mango, Los Bengala e Elena Egea, The Boderex e los Tiki Phantoms compoñen o cartel desta nova proposta. Os concertos serán de balde. Creo que sabe combinar ou creo que capta perfectamente a intención de favorecer novos talentos emerxentes, como pode ser o caso de Elena Egea, recente gañadora dos premios Martín Kodax da música galega, como poden ser xa xente con moita tradición, como los Bengala, os Tiki Phantoms ou os Boderek. Creo, insisto, que é unha programación de rock con moito de sorprendente, que vai a sorprender a todas as persoas que se acheguen. Que a xente intente vir, que é de balde, unha idea creemos que fabulosa. A música volverá a inundar Rianxo a próxima semana cunha nova edición do Festival Noites de Jazz. Ademais da Big Band da Escola de Música de Rianxo, completan o cartel Sumra, Pablo San Mamed Trío e Swing Titans. O martes, día 29, arranca o Festival Noites de Jazz de Rianxo. Faino, ademais, volvendo ao emprazamento que o veu nacer, a Praza Rafael Dieste, e coa Big Band da Escola de Música de Rianxo como mestra de cerimonias. Hai que sinalar que o festival faise polo traballo de toda esta xente que está detrás, da xente da escola, da banda da Escola de Música de Rianxo, polo traballo tamén do propio Consello, dos técnicos de cultura e tamén co respaldo da Diputación da Coruña, que tamén, como xa nos anos anteriores, colabora para que este festival poida sair adiante. A xente de Rianxo, a xente que se está formando, rapaces da Escola de Música de Rianxo, pero tamén xente vida de fora. Este ano temos xente da Estrada, xente de Noia, xente de Outes, xente da zona de Pontevedra, que están vindo a formarse. Creo que é o ano que máis integrantes hai na Big Band. Entre músicos e músicas temos, creo que somos 28 persoas. O mércores tocaralle a quenda Pablo San Mamed Trío e Benxamín Otero, mentres que os xoves serán os Swing Titans os encargados de amenizar a velada. Moitas veces a través de festivais así se crea certa afición na zoa e se dá oportunidades a novos músicos e facer novas canteiras e darlle tamén a salida de xente, sobre todo estudiantes, con formacións como Big Bands, a xente que mira está no conservatorio non ten moi claro o que facer. É unha salida tan digna e tan boa como calquera outra. Un gustazo participar aquí. Nos hemos presentado un disco novo con Iago Modiño no piano, Bruno Cocido na batería e Benxamín Otero no boi. O broche de ouro o venres correrá a cargo de Sumra, grupo que celebra o seu 25 aniversario. Estamos celebrando, facendo un repaso por todos os discos que temos grabados, facemos algún tema de todos os discos e ao mesmo tempo imos contando tamén un pouco a nosa historia, brevemente, sin dar a paliza ao público, pero sí para que se sepa máis ou menos como foi a nosa trayectoria e no punto no que estamos. Ademais dos concertos, durante toda a semana desenvolveránse actividades paralelas, como jam sessions, concertos didácticos e un obradoiro de baile a cargo do Taller Alecrín. Faremos dous tipos de obradoiros. Line dance, que será unha modalidade individual, de 8:30 a 9:30, e logo a continuación faremos swing e variantes de swing. O sea, faremos jive, faremos foxtrot, faremos charleston, faremos blues, que por primeira vez incorporamos o blues este ano, e balboa, que é unha modalidade de swing propia dos anos 20, tamén por Estados Unidos.
Este mediodía arrancaba oficialmente a Feira do Libro de Rianxo cun acto inaugural presidido polo director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, e o vicepresidente da Federación de Librarías de Galicia, Óscar Porral, e que contou cun pregoiro de excepción, Óscar Reboiras, que exerceu de profeta na súa terra. Durante toda a fin de semana, rianxeiros e visitantes terán ocasión de coñecer as últimas novidades editoriais instaladas por 7 librarías da zona no Campo de Arriba. Agárdase unha gran afluencia de público, posto que coincide coa Ponte Festiva do Apóstolo e a celebración da Festa da Xouba na localidade rianxeira. Ademais das actividades puramente literarias, como firmas de libros e conversas cos autores, o programa conta cunha oferta paralela para todos os públicos, onde os máis pequenos cobran protagonismo co obxectivo de fomentar o amor polas letras dende ben cedo. Noia celebrará este sábado 26 de xullo a primeira edición da Feira do Deporte. Desenvolverase na Alameda, dende as 10 da mañá ás 2:30 da tarde. Haberá stands de clubs e entidades deportivas locais para coñecer as actividades que realizan. A Alameda será escenario este sábado da primeira edición da Feira do Deporte, que nace para dar visibilidade aos clubs e entidades deportivas da localidade e dar a coñecer tamén as diferentes disciplinas deportivas que poden practicarse no municipio. Desenvolverase dende as 10 da mañá ás 2:30 da tarde. Terá lugar este fin de semana o sábado 26 de 10 a 2:30 da tarde aquí na Alameda de Noia. Esta Feira do Deporte naceu para dar visibilidade ao traballo que fan os clubs temporada tras temporada, para presumir un pouquiño tanto dos nosos deportistas como dos nosos clubes. Animar a xente a que veña aquí, que participe e que se anote a facer deporte en calquera dos nosos clubs para a vindeira temporada. Simplemente pedimos que toda a veciñanza se achegue a Alameda e polo menos teña visión de todos os deportes que se practican neste concello e cales son as opcións para que calquer rapaz ou rapaza poda practicar o deporte que máis lle guste. Primeiro probar, porque non sempre se acerta a primeira no deporte que a un lle convence, e logo pois ter a posibilidade de practicar ese deporte no noso concello. Na iniciativa participarán máis dunha vintena de clubs deportivos da localidade, que durante a xornada realizarán exhibicións, charlas ou mesmo mini competicións. Van facer exhibicións, por exemplo, pois uns clubes fan exhibicións, outros van facer mini competicións, outros van dar masterclass, outros charlas sobre diferentes temas. Os horarios das exhibicións e charlas van estar marcados, xa se marcarán desde o principio e iránse anunciando a medida que pasen cada media hora, habrá unha exhibición ou unha charla. Aproveitarase tamén a ocasión para presentar o libro dos clubs de Noia, onde aparece toda a información relativa ás entidades deportivas locais. Fin de semana de motor en Ribadumia. O Concello acolle os días 26 e 27 de xullo a cuarta edición da proba Rally Mix, na que participarán 102 pilotos chegados de diferentes puntos de Galicia e de España. A cita complétase con 2 memoriais, o terceiro Esteban Pérez Iglesias para vehículos de tracción traseira e o segundo Bárbara Gómez Oubel para os 3 copilotos mellor clasificados. Como novidade, este ano celebrase o primeiro trofeo para vehículos L5. Os gañadores repartiránse máis de 6.000 euros en premios. Os trofeos entregaránse o domingo ao redor das 2 da tarde. No ámbito deportivo, a proba dividirase en 2 días. Dará comezo o sábado 26 ás 11:30 da mañá con 3 especiais cronometradas, e 2 para o domingo 27 a partir das 9 da mañá. Este Rally Mix terá unha longitude de 13,5 km que corresponden a un treito de terra e asfalto pechados ao tráfico. Hoxe estamos falando dun mundo do motor, pero Ribadumia, Marcos dicía que a provincia de Pontevedra aspira ou quere ser a nivel deportivo pois unha provincia destacada. Ribadumia, no mundo do deporte, no seu conxunto, eu non digo que aspiramos a ser, porque o somos.
E iso é gracias ao traballo de un equipo e, sobre todo, dos representantes das distintas entidades deportivas que hai no Concello de Ribadumia e a todos os traballadores que fan posible que estas cousas sean posibles. Por tanto, para todos eles, moitas gracias. Falámoslles agora de pádel. As instalacións de Pádel Punto Pelota en Cabío, na Pobra, acolleran este sábado 26 de xullo a terceira das 5 probas que integran a cuarta edición do torneo do Xacobeo Pádel Tour. Neste caso de exhibición, coa participación só de xogadores profesionais. As instalacións de Pádel Punto Pelota en Cabío acollían esta mañá o acto de presentación da terceira das 5 probas que integran a cuarta edición do torneo do Xacobeo Pádel Tour. A cita será este vindeiro sábado. En ela tomarán parte destacados xogadores profesionais galegos. Unha boa oportunidade para os amantes deste deporte da raqueta de poder presenciar de preto un encontro do máximo nivel competitivo. Un evento que nace un pouco para fomentar el pádel, que es un deporte que está de moda y que sigue creciendo a nivel de jugadores, y que en el caso de aquí, la tercera prueba, la hacemos para intentar hacer algo más de exhibición en un marco incomparable como es este, y bueno, que esperamos que sea un éxito como en años anteriores. La prueba que montamos de fin de semana es un torneo exhibición donde traemos a 8 de los mejores jugadores gallegos que tenemos en profesionales, no los mejores del todo, pero creerme que están muy arriba. Vale, nos ha fallado nuestra estrella, que era el chaval jovencito, por calendario, y vamos a intentar que esto se siga consolidando y el año que viene intentar meter ya a las chicas también como otra atracción más, porque tenemos muy buenas jugadoras. Na presentación da proba tamén tomou parte o alcalde da localidade, José Carlos Vidal, quen destacou o feito de que a Pobra poida acoller un evento da máxima relevancia a nivel deportivo. Somos conscientes de que é un deporte que está en un auge, en un enorme crecemento. Leía fai pouco que hai hasta máis de 4 millóns de practicantes en España, pero en España evidentemente hubo unha explosión no pádel pois enorme, pero é algo que tamén está pasando cada vez máis a nivel europeo e mundial. E aquí na Pobra pois non é unha excepción, hai moita afición ao pádel. Nesta cuarta edición do torneo do Xacobeo Pádel Tour participan ao redor duns 1.500 deportistas que se repartirán máis de 15.000 euros en premios en metálico. Ademais da Xunta, a través da Axencia de Turismo de Galicia, o torneo conta co patrocinio de numerosas empresas e casas comerciais que coas súas aportacións fan posible que poida chegar a disputarse. E cos deportes despedimos o informativo deste xoves, véspera de festivo polo Día de Galiza. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o vindeiro luns. Que pasen unha feliz ponte.